O Concello de Teo abreu un novo prazo de inscrición para o seu campamento xuvenil. A Concellería de Educación e Benestar abre un novo plazo para anotarse no campamento de verán xuvenil para cubrir as plazas vacantes. Esta actividade está dirixida a mozos e mozas de entre 12 e 18 anos empadroados no Concello de Teo. O novo prazo de inscrición remata o 5 de agosto. O campamento xuvenil realízase no albergue de Santa Cruz de Oleiros entre os días 11 e 22 de agosto. Durante a estadía en Oleiros, os e as participantes poderán practicar actividades como montar a cabalo, pasear en canoa ou visitar o aquapark. A cota de inscrición é de 90 euros por un participante da unidade familiar, 78 para o segundo irmá e 66 euros para o terceiro ou sucesivos. Para formalizar a solicitude hai que entregar no Rexistro Xeral do Concello, en prazo, a ficha de inscrición, unha foto tamaño carné, fotocopia do DNI ou libro de familia, fotocopia do documento de asistencia sanitaria, xustificante médico se o pequeno ou pequena ten algún tratamento específico e o xustificante de ter aboadas as tasas. A documentación pode recollerse no Departamento de Deportes ou descargala da páxina web municipal. Por outra banda, dende o 30 de xullo ao 16 de agosto, ábrese o prazo para o Diververán setembro, que se realizará entre o 1 e o 9 de setembro, ambas datas inclusive. Este programa de conciliación faise nos 3 colexios de Calo, Os Tilos e a Ramallosa. Está dirixido a nenos e nenas de entre 3 e 12 anos, empadroados en Teo. O horario das actividades será de 8 a 13:30 horas e o prezo é de 15 euros para o primeiro irmán, 10 para o segundo e 5 para o terceiro e sucesivos. O verán animado, que se está celebrando durante o mes de xullo na Ramallosa, contou este ano cunha alta participación de 160 nenos e nenas.